Por que a FIGA asinou o Acordo de Madrid e non o de Galiza? Co Acordo de xaneiro de 2025, asinado por CESIF, STAG, UGT e FIGA, despois de numerosas protestas e incluso folgas, conseguiuse a creación de áreas e a posibilidade de equipos, a non amortización de prazas, a non mobilidade xeográfica, a primacía da voluntariedade no proceso de acoplamento, o aumento do 50% das prazas de promoción interna, a negociación da regulación básica do teletraballo, a negociación da carreira profesional, a eliminación do grupo cuarto de población, a garantía do mantemento das retribucións na súa totalidade e o establecemento dun marco flexible para a negociación das RPTs na Galiza. É dicir, buscouse un marco favorable á negociación das RPTs que viría despois coa Dirección Xeral a nivel autonómico. Por que outros sindicatos, como Uso ou Alternativas, non asinaron? Porque non están na mesa, non podían. Que foi o que sucedeu? Pois un auténtico despropósito. A Dirección Xeral ofreceu unha suba do CAT a cambio de non crear equipos, non aumentar prazas, non negociar a estrutura dos tribunais de instancia e tampouco contar coas organizacións sindicais na elaboración dos protocolos de actuación, dos manuais de organización, dos instrumentos de coordinación e, ademais, o sometemento de estas organizacións sindicais ao apoio do novo modelo que se implantou. O que unhas semanas antes eran condicións irrenunciables para estes 7 sindicatos, xa non o eran tanto para 6 deles. A FIGA non asinou porque non todos son os cartos, e parecíanos esencial pelexar polo solicitado no escrito conxunto e exixir a nosa presenza na elaboración dos protocolos de actuación e dos manuais de organización. O resultado á vista está, que non che conten milongas. O Acordo de Madrid mellorou o texto presentado polo Ministerio, pero a situación actual deriva da actitude da Dirección Xeral que deseñou unha estrutura sen negociación, recurrida xa pola FIGA ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. A Xunta negouse a crear máis equipos estruturais e avalou que as secretarías de coordinación elaborasen os protocolos de actuación de costas ao persoal de xustiza.